empezamos co directo da bolsa de permutas, que a podes atopar na miña página web, profesoradogalicia.com, aquí na sección que xa está activa e en teoría funcional completamente a nova bolsa de permutas. Isto sería a bolsa de permutas. Vou empezar, creo que polo formulario de publicación cando queres permutar unha praza, e despois explico como funciona isto para buscar as permutas, vale? Hai que estar registrado na miña página web, vale? Aquí arriba, iniciar sesión, se xa estades registrados, ou registrarvos se ainda non estades, para poder publicar unha permuta, vale? Isto do sistema de registro o que permite é que despois non teñades que poñer, nin sexa público, ningún tipo de dato de contacto, nin o voso nome, nin o voso teléfono, nin o voso correo electrónico, nin nada. Por que? Porque cando ti publicas unha permuta, este aplicativo o que fai é coller o correo electrónico co que ti te registraches e poñelo, digamos que aquí, vale? Pero cando alguén queira contactar contigo, tampouco vai ver o teu correo. Ti vas escribir aquí unha mensaxe a esta persoa, por exemplo, se estás interesado na súa permuta, e a esa persoa vai chegar ao correo electrónico co que se registrou en profesoradogalicia.com a mensaxe que ti lle escribes aquí, e ademais esa persoa, como ti que estás escribindo tamén tes que estar para escribir unha mensaxe deste tipo registrado na página web, o que vai facer esta aplicación pois é que ademais da tua mensaxe a persoa vai chegar o teu correo electrónico para que che poida responder, vale? Por iso é o motivo de que para usar a bolsa de permutas hai que estar registrados na web, vale? Entón, vou empezar polo principio, que é, pois, registrarse na web. Vou facelo desde cero, vale? Entón, agora, se eu quixera publicar aquí unha permuta xa, sin registrarme ni nada, a propia aplicación, vedes que sai aquí unha mensaxe de alerta que me di, erro, debes ter conta e iniciada a sesión en Profesorado Galicia para completar este formulario. E tamén che di que leas a guía de uso, vale? Entón, xa digo, o primeiro paso é registrarse, así que vou registrarme. Se, lóxicamente, xa estades registrados, pois en vez de pulsar aquí en registrarse, iniciade sesión, vale? Eu, como vou facer desde o principio, pois desde o principio, eu chámome Pablo Rodríguez. Bueno, chámome... Veña, vou non poñer. Chámome Pablo Antonio, pero bueno. Nome de usuario, pois vou poñer Pablo Antonio, que non creo que haxa ningún. E de correo vou poñer este de Gmail. Xa digo, aquí é importante o correo que poñades, porque é o correo o que vos van chegar as mensaxes das permutas da xente que queira contactar con vos. A este correo onde vos van chegar as mensaxes, vale? Contrasinal, pois vou poñer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E confirmo aquí isto, entón doulle a registrarse, vale? Unha vez que vos registrades, xa vedes que vos sai este aviso que vos di que tedes que ir ao voso correo e activar a conta, vale? Entón, ides ao correo co que vos registrastes, e aquí eu xa teño a mensaxe, por favor, activa a túa conta, entón doulle aquí a activar conta, e vedes que xa automáticamente xa volvo á página web e xa estou identificado, vale? Entón agora, que estou identificado, registrado e identificado na web, se vou de novo á bolsa de permutas, agora xa me vai poder deixar, ou xa me vai deixar máis ben, publicar a permuta da miña praza, vale? Así que nada, a miña especialidade é galego, aquí vedes que é un rollo que automáticamente xa che devolve a túa especialidade, é dicir, se sodes de bioloxía, empezades a escribir bioloxía, e xa automáticamente vos dá para escoller, vale? Entón xa digo, no meu caso, como é galego de EOI, se poño galego, pois xa me aparece aquí, vale? O centro tamén é de completado, digamos, automático, é dicir, se pois non sei, Ies Miraflores, que debe ser en Oleiro, pois se pos Miraflores, pois xa che aparece Ies Miraflores, vale? Ou no meu caso, pois poño EOI de Lugo. Despois, aquí en axudicación, refírese a se a vosa praza vos axudicaron no CXT ou no CADP. Entón, a miña é axudicada en CXT. A miña non é unha praza bilingüe, vale? Pero se fose unha praza bilingüe, indicades sí, e aquí davos a escoller, só puxo en 4 idiomas, pero realmente penso que só vai haber inglés, pero bueno, puxo en 4 por poñer. Entón seleccionedes inglés, xa digo, no meu caso non é bilingüe, vale? Se a vosa praza vos axudican no CADP, lóxicamente no CXT non ides ter afins, pero no CADP, se tedes afins, pois aquí ides poder indicalo, vale? No meu caso é non, pero xa digo, se tedes unha afín, aquí seleccionades sí, pregúntavos cantas, se é unha, pois dadeslle unha,
A especialidade é o mesmo de antes, é autocompletable tamén. Entón, se eu tivese a fin de portugués de escola de idiomas, por exemplo, ou de secundaria, ou do que sexa, pois escollo aquí e xa queda, vale? Vale, no meu caso xa digo, non ten afíns. Itinerancia, o mesmo, se tedes itinerancia marcades si, indicades o número de centros cos que itinerades, pulsades en aceptar, e indicades o centro ou centros itinerantes, vale? Eu que sei, que itinerades coa EOI de Coruña, por poñer así algo, ou coa de Ferrol, dades aquí, e xa vos aparece tamén, vale? E nada, no meu caso, como é non itinerante, pois doulle a non, vale? En observacións, aquí é onde é recomendable que poñades aquelas características da vosa praza que vos interesa que a xente coñeza. E a zona desexada, pois aquí os lugares onde queirades. Eu, por exemplo, vos interesaríame Lugo máis 50 km, por exemplo. Despois, aquí o que vos comentaba antes, aquí des poder marcar se estades buscando unha permuta definitiva ou buscades unha permuta provisional. Cada usuario que este registrado en profesoradogalicia.com vai poder publicar unha permuta de cada tipo, é dicir, unha provisional, unha definitiva. Que pasa se ti publicas unha permuta dunha praza que che dean no CXT provisional ou no CADP provisional? Ti publícala, se despois na definitiva che cambia, o que vas ter que facer vai ser eliminar a permuta e volver a publicala porque che cambiou a praza. Se non che cambiou, pois bueno, podes deixala aí, xa queda, vale? Pero ted en conta iso, cada usuario registrado, cada persoa que vos registredes aquí na página web para publicar unha permuta, tedes unha permuta definitiva e unha provisional que podedes publicar cando queirades, vale? É, digamos, o voso espazo para a vosa permuta. Aquí neste recadro, pois eu imaginavos que quero unha definitiva, acepto aquí a política de privacidade, que aquí tedes un resumo que vos recomendo ler, e a completa aquí, que tamén vos recomendo ler, vale? Enviades a permuta e vedes que xa automáticamente aquí apareceu a miña permuta, vale? E se agora quito este recadro, vedes que publica a mesma permuta, pero agora provisional. Esta é provisional, esta é definitiva, para quen queira publicar as dúas. Como dixen, agora, se intentase publicar outra permuta definitiva, xa non me deixa. Vale, sabe un aviso que di xa tes unha permuta definitiva publicada, se queres introducir unha nova, elimina a anterior. Entón, teríades que buscala e eliminala, vale? O mesmo se intentades publicar unha provisional. Vai vos dicir que xa tedes unha provisional publicada, que se queredes publicar outra, tedes que eliminar a anterior. Vale? Por iso que digamos que é o voso espazo, vos publicade a permuta cando queirades, pero tede en conta iso, que se publicades unha permuta dunha praza provisional, pode que vos contacte alguén que despois lle tedes que dicir, mira, pois resulta que me cambiou a adxudicación definitiva e xa non tenes a praza. Despois, como funciona isto? Que así ao velo a simple vista, pode alguén pensar, hostia, vai a Cristo, porque me aparecen todas as permutas aquí sin ningún tipo de orden nin clasificación. Olvidarse, vale? Porque non hai mellor cousa que isto para buscar aquí nesta cousa que pon filtro a túa especialidade e ordenar despois como queiras. Por exemplo, imaginadvos, aquí hai varias de debuxo, galego, economía, educación física, vale, hai varias de educación física, vale? Bueno, son de distinto corpo. Vamos con estas de música, que é o mesmo corpo. Vale, se eu poño música aquí no buscador, xa automáticamente vedes que xa só me aparecen as que hai de música. Vale, entón imaginadvos que eu quero buscar pois, as que hai de música na provincia da Coruña, pois bueno, teria que ordenar aquí e buscar as de Coruña. Agora non hai, porque só hai de Lugo. Pero quero dicir que é moi fácil aquí buscar permutas e filtralas, porque podes filtrar aquí por calquera cousa. Eu agora filtrei por especialidade, pero se quero filtrar polas plazas que hai na EOI de Lugo, pois poño EOI de Lugo, e xa só me aparecen todas as prazas da especialidade que fose que houvese na EOI de Lugo. Isto é, pois, alguén lle interesa un centro en concreto, vale? Nas columnas aquí aparece, pois, información do corpo, especialidade, provincia, localidade, o centro, a adxudicación, que vos comentaba antes, CXT ou CADP, se é bilingüe, se ten afín, se non as ten. No de itinerancia, pois, se tuvese itinerancia, aquí aparecería un centro, se non ten, pois, aparece un non. Observación, zona desexada, acción que é para eliminar ou contactar. O que vou facer agora é ensinarvos que pasaría no caso de que alguén contacte, vale?
pulsades aquí e escribides hola, ou o que queirades, vamos, pero estou interesado en permutar. Teño praza pois en Verín, onde sexa. Aceptades isto aquí, dades a enviar. Vale? Entón, saibos unha mensaxe que di a mensaxe enviouse con éxito ao destinatario e unha copia foi enviada ao teu enderezo electrónico, vale? Porque tamén vos envía unha copia a vos da mensaxe que enviastes. Entón, agora, se vou ao meu correo, teño que ter, en principio, dous, vale? Un que é a confirmación do envío, que sería este de aquí, que di a túa mensaxe foi enviada correctamente ao destinatario e aparece a mensaxe que enviaches, vale? E despois, lóxicamente, a quen publicou a permuta, pois chegarlle un correo que di recibiches unha mensaxe a través da bolsa de permutas, a mensaxe, hola, estou interesado en permutar, teño praza en Verín. E despois aparece, se desexas contactar con esta persoa, debes responder directamente ao seguinte enderezo de correo. E aparece o correo, vale? Entón xa digo, é bastante respetuosa co tema da privacidade, porque xa digo, non hai ningún dato público, o único dato que facedes público é cando contactades con alguén que, lóxicamente, para que vos poida contestar, pois envíase o vosso correo electrónico, vale? Pero nada máis. Bueno, non o dixen, creo, pero as permutas tamén as podedes borrar, como ides ver agora. Xa aproveito tamén para explicar iso. Vale, aquí en inicio, bolsa de permutas, e vou borrar a miña, vale? Para borrar, outra cousa que non expliquei. Cando entredes na bolsa, se buscades a vosa permuta, vedes que aquí me aparece que teño unha mensaxe no meu correo e que podo marcar esta mensaxe de aquí como lida, vale? O obxectivo de que apareza isto é que non vos quedes sen ver ningunha mensaxe, vale? A min vistes que me chegou directamente ao meu enderezo electrónico, vale? Pero a entrada, a bandexa de entrada, pero podería ser que me aparecese ou que me fose parar a spam ou a non desexados, vale? Entón, se pasase iso, ao ver isto, eu sei que alguén me enviou polo menos unha mensaxe no meu correo electrónico, vale? Xa vistes que foi a que ensinei antes, vale? Entón eu, como xa vin esa mensaxe, pois se quero marco aquí como lido, e ao marcar como lido xa me dice contador restablecido, e xa me aparece como antes, vale? Digamos que é un aviso que sai aí para que non vos perdades unha permuta que poides acabar en spam. Se entrades no móvil, digamos que no móvil a visión da página web que tedes vai ser máis ou menos algo así. Sinto que non se vai a ver moito, pero bueno, para facervos unha idea. No móvil a miña página web pois vese así, vale? Entón, se ides desde o móvil, que tamén é práctico desde o móvil, está adaptada a bolsa de permutas a dispositivos móviles, vale? Pero se ides desde o móvil a bolsa de permutas e ides ver isto, vale? E a única diferenza é que, como vedes, vamos a aparecer menos columnas, vale? Mínimo, entendo que vos van a aparecer as fundamentais, que é a especialidade ao centro e contactar, pero se pulsades aquí neste verde, aparece todo o resto da información que viades na página web, vale? Pulsando neste botonciño verde, vale? E aquí, igualmente, no móvil, ides poder filtrar, pois eu que sei, as de bioloxía, pois hai unha, vale? As de, non sei, debuxo, pois hai dúas. Bueno, entón iso, se me queredes poñer en algún sitio que vos pareza bolsa de permutas, mandadme unha mensaxe ou poñermo aí no chat, pois eu agradecido.